Vilagarcía xa deu coa fórmula para gravar as vivendas de uso turístico. O goberno local vai propoñer ao pleno que se faga a través da ordenanza da taxa pola recollida e xestión dos residuos municipais. A suba non é tan importante, todos temos que contribuir, os veciños xa estamos facendo. É certo que o ano pasado se decidiu que as vivendas turísticas pagaran un pouco menos, pois pensando que van a estar menos nos seus domicilios, pero tamén é certo que en moitos casos se recicla un pouco peor cando estás en outro lado porque non tens as mesmas posibilidades. Entón o que se trata é que todos contribuamos a ter a cidade pois limpia e que teñamos esa recollida de basura xustado ao custe que ten ese servicio. Ata o momento este tipo de aloxamentos pagaban unha cantidade ao ano en función do número de habitacións, 27,72 euros por cada unha. Agora, cada vivenda de uso turístico pasará a ter un fixo de 129,56 euros como a vivenda habitual de calquera familia, máis unha variable de 6,50 por cada unha das prazas rexistradas. A medida conta co apoio do BNG, xa que forma parte do acordo entre socialistas e nacionalistas para a aprobación do presuposto. A realidade é que os concellos temos que dar servicio, concellos turísticos como Vilagarcía temos que dar servicio a moitísima máis poboación en moitas épocas do ano. O que queremos é que esa recaudación que teñamos sirva para poder estar o mellor posible para recibilos. O cambio na ordenanza fiscal debe ser aprobada en outubro para que entre en vigor o 1 de xaneiro. Ao mesmo tempo, o Concello segue traballando na elaboración dun rexistro de vivendas turísticas. Todavía se está traballando por parte dos técnicos municipais e dos servicios xurídicos para facelo coas maiores garantías, porque é certo que isto é relativamente novo. Fai un pouco tempo non existía ningún rexistro autonómico das vivendas turísticas que tiñemos en Galicia, ahora sí, e hai que ver tamén, eu creo que os concellos temos que ter esa información e hai que ver que obrigas teñen tamén aqueles que están alquilando as vivendas turísticas desde o punto de vista legal. A creación deste rexistro de vivendas de uso turístico tamén é unha medida pactada co BNG.